ventanales. Os ventanales. Os ventanales do vecino da izquierda. Os ventanales. Os ventanales do vecino da derecha. Os ventanales do vecino da derecha. O pociño. O pociño. O meu pociño. O meu pociño. A portiña. A portiña. A portiña do vecino da izquierda. A portiña do vecino da izquierda. A portiña do vecino da derecha. O meu pociño. Os pampos. Os pampos. Os pampos do vecino da izquierda. Os pampos do vecino da izquierda. Os pampos da vecina da derecha. Os pampos da derecha. O fumeraliño. O fumeraliño do vecino da izquierda. O fumeraliño do vecino da izquierda. Pero, palpeo. Palpeo.